Con todo, trátase dunha especie en perigo de extinción. Nos últimos 100 anos, o seu número descendeu de forma alarmante. Por este motivo, resulta moi complicado atopala. Para buscala, hai que armarse de moita paciencia, adoitando empregar un aparello semellante aos que utilizan algúns mariñeiros para descubrir os polvos entre as pedras. Ao final, a constancia ten a súa recompensa. Preséntovos a margaritífera margaritífera. É, sen dúbida, unha das especies de mexillón de río máis valiosas e protexidas internacionalmente. De feito, no noso país, a súa captura ilegal está penalizada con multas de ata 300.000 euros. Sí, 50 millóns de pesetas por exemplar. Este que conste foi recollido legalmente. Ben, como vedes, a margaritífera é oscura, é grande, pode chegar a medir 12 centímetros, e, sobre todo, é un animal moi lonxevo. Existen exemplares que viven máis de 200 anos. Se ben, parece ser que aquí en Galicia apenas sobrepasan os 50, que non está mal. Sabemos a súa idade contando estes anéis de crecemento que son moi semellantes aos que teñen as árbores no seu tronco. A vida da margaritífera é moi interesante e por elo imos coñecela. Mais ao sur da provincia de Pontevedra, no Miño, nun treito que vai da Guarda a Salvaterra, atopamos outro bivalvo invasor, a Corbicula fluminea. Procede de Asia e foi detectado neste río hai uns 20 anos. A Corbicula fluminea é chamada tamén ameixa asiática, aínda que polo seu aspecto parece máis ben un berberecho. Ten unha cuncha grosa e redondeada, de cores moi variables, e como todos os moluscos bivalvos, conta cun pé que emprega para soterrarse. En poucos minutos pode desaparecer da nosa vista. A Corbicula fluminea forma colonias moi densas, de ata 10.000 exemplares por metro cadrado. E nos lugares nos que está presente, adoita estar acompañada por peixes e camaróns de río.